Moi boas, benvidos. O novo centro de acollida de peregrinos está máis cerca de facerse realidade e que hoxe Turismo de Galicia e a Fundación Catedral asinaron o convenio de colaboración para a creación deste centro que se vai ubicar no antigo asilo de Carretas. Invístense 1.500.000 euros. Ante o colapso que sufría moitos días a oficina do peregrino, sobre todo no verán, Xunta e Catedral veñen de unir forzas para sacar adiante o novo Centro Internacional de Acollida de Peregrinos. As instalacións ubicaránse no antigo asilo de Carretas e o obxectivo é ofrecer algo máis aos camiñantes, máis alo de selar a Compostela. Pois para dar unha mellor acollida a todos eses peregrinos que se achegan durante as tempadas de maior afluencia, pois para ter un sitio que a pesares da climatoloxía pois podan facer cousas distintas no propio entorno dese Centro Internacional de Acollida. Si se achegan para ir á oficina do peregrino e recoller a Compostela, pois que teñan tamén outras cosas que facer, como son pois esas salas que imos habilitar para ser un centro de intercambio de experiencias entre os peregrinos, un centro de investigación e documentación. O convenio entre Turismo e a Fundación Catedral prevé que a Xunta se faga cargo da redacción e execución do proxecto de rehabilitación do edificio e a limpeza dos xardíns. As instalacións teñen 1.400 metros cadrados e terán, ademais da oficina do peregrino, un salón de actos, unha capela, un centro interconfesional, unha área de información turística, unha biblioteca e unha zona de atención en idiomas. Un equipamento que, segundo a Fundación Catedral, fai boa falta tendo en conta que no 2014 superáronse os 237.000 peregrinos. Os peregrinos camiñando pola zona bella é unha estampa típica na nosa cidade e a esa zona imos que o expediente de adxudicación da revisión do Plan Especial do Casco Histórico está suspendido ata nova orde. Así o decidiu o Tribunal Administrativo Central, que admitiu un dos recursos presentados polo PSOE. Os traballos de modificación do Plan Especial do Casco Histórico terán que agardar de momento e é que o Tribunal Administrativo Central admitiu a trámite un recurso do PSOE contra o expediente de adxudicación do proxecto, o que conleva a suspensión do proceso. Os socialistas presentaran 2 recursos ao respecto e o órgano admitiu o que ten que ver co nomeamento de 2 membros do Comité de Expertos unha vez estaban abertos os sobres das ofertas das empresas. O voceiro do PSOE amosouse satisfeito ca decisión porque di isto demostra que o recurso está fundamentado. Entendíamos, evidentemente, que existía fundamentación para presentar o recurso, por eso presentamos, porque entendíamos que, efectivamente, existía unha vulneración da Lei de Contratos do Sector Público e, polo tanto, pois sí, estamos satisfeitos de que o Tribunal entenda que efectivamente existen fundamentacións para presentar o recurso e agora estamos á espera, obviamente, da sustanciación e da resolución do Tribunal Administrativo Central con respecto ao recurso. O Tribunal ten agora un mes de prazo para investigar o caso e abrir dilixencias se o considerara necesario. Paco Reyes quixo lembrar que no seu momento avisaran o alcalde das irregularidades detectadas, pero asegura Agustín Hernández optou por non facer nada. Así as cousas, o BNG quixo facer hoxe balance dos datos de turismo, unha valoración que difire bastante da feita polo Goberno Central. Os nacionalistas consideran que hai que facer un análise menos compracente e tamén din que hai que analizar polo miúdo o plan estratégico de turismo que está en vigor antes de redactar o seguinte. O BNG está de acordo na necesidade de redactar un novo plan estratégico de turismo de cara ao período 2016-2021, tal e como anunciou o alcalde, pero antes, cren os nacionalistas, hai que afondar no actual para ver que se fixo e que fallou. A xuízo do voceiro do bloque, hai 2 teimas contra as que loitar, a desestacionalización e a internacionalización. Neste senso, Rubén Cela aplaude que Agustín Hernández recoñecera o fracaso da política aeroportuaria e piden máis acción á Xunta. O edil do BNG quixo aclarar ademais que dos 450.000 viaxeiros estranxeiros non todos son turistas, como quixo facer creer, din, o Executivo Municipal. É casual que a suma dos pasaxeiros desas 3 conexións de Suiza sexa de 133.000 pasaxeiros. Que quere dicir iso? Pois que prácticamente un de cada 3 pasaxeiros internacionais no aeroporto de Lavacolla é con Suiza. E, evidentemente, eso non se corresponde co número de turistas suizos que ten Santiago.
Que quere dicir isto? Bueno, pois o que todo o mundo pode entender é que hai unha componente clara da emigración galega en Suiza e que a maioría de 633.000 pasaxeiros non son turistas suizos, sino que son emigrantes galegos. O voceiro do Bloque considera que Agustín Hernández fai unha lectura demasiado compracente con estes datos de Lavacolla en riba da mesa e tendo en conta, ademais, que apenas hai enlaces con Madrid na fin de semana. E un día máis temos que falar das obras da carreira do Conde porque hoxe escoitamos de primeira man cales son as demandas da plataforma formada en contra desta actuación. Os veciños critican tanto as formas como o fondo dos traballos e así o querían facer saber na reunión que esta tarde estaba prevista co alcalde e a que foron convocados onte mesmo. Teresa Banet é a voz deses veciños que se amosan en contra da remodelación que ten en marcha o Concello na carreira do Conde. Xa como plataforma, estes residentes critican a maneira de facer do goberno local. Estamos muy de desacuerdo porque creemos que no se puede citar a la gente tan rápido y enseñar un proyecto que ya está ejecutado. Y el fondo porque creo que perdemos la singularidad de la calle. Y es una calle que es muy especial en Santiago, es una calle que tampoco crea grandes conflictos en la ciudad, tiene su singularidad y creo que justamente los elementos que le dan esa singularidad son los que deberían potenciar y no que aparezcan elementos nuevos. En canto a cousas concretas, Banet explica que non están de acordo ca peonalización nin coa eliminación das prazas de aparcamento. O mesmo corre ca especie de bancada prevista na zona das escaleiras e cos materiais previstos. Sobre o dito polo alcalde que aseguraba que o proxecto foi público dende agosto, a arquitecta pono en dúbida. Yo cuando dicen eso siempre digo que en las exposiciones públicas hay exposiciones y exposiciones. Hay exposiciones que puedes hacer pues de forma muy pasar por encima o detrás de una puerta, pero cuando quieres que la gente se entere, se entera. Y de hecho la reunión del otro día quisieron que nos enteráramos y entonces sí que nos enteramos. Ahora que sean ellos que digan dónde las pusieron, cómo y si realmente quería que se enterara la gente de que se iba a hacer esto. O Concello chamou onte a 3 veciños para acudir a unha reunión co alcalde que tivo lugar a última hora da tarde. Por certo, recordarlles que o próximo luns comezan os primeiros cortes no tráfico por mor da construción do túnel de Conxo. As restriccións nesta zona comezarán ás 10:30 da mañá e extenderánse ata o mes de marzo. Os traballos nesta primeira fase consistirán en movementos de terra para ampliar a sección da estrada. Así vaise reducir o número de carrís de 2 a 1 na calzada sentido Pontevedra e prohibirase tamén o xiro á esquerda na rotonda para o tráfico sentido Pontevedra, entre outras modificacións. Recoméndase que os vehículos que circulen pola SC20 en sentido saída sur da cidade utilicen a AP9 para evitar así a rotonda de Conxo. Tanto os desvíos como os itinerarios alternativos durante esta primeira fase estarán debidamente sinalizados co obxecto de minimizar os efectos sobre o tráfico. Mais cousas respondendo a unha demanda veciñal, segundo informou a concelleira de Desenvolvemento Urbano, acábanse de instalar 13 marquesiñas na cidade en diversos puntos do rural. Teresa Gutiérrez aproveitou para pedir aos cidadáns que coiden estas instalacións utilizadas para agardar o autobús. 40.000 euros é a cantidade investida polo Concello para colocar 13 novas marquesiñas ubicadas sobre todo no rural. Esta mañá a concelleira de Desenvolvemento Urbano Sostible, Teresa Gutiérrez, acompañada polo seu compañeiro Luís Meijide, visitou a instalada na Choupana. No ámbito urbano colocouse outra en San Lázaro, a que se lle sumará unha máis na Rúa do Tambre. 3 marquesiñas fixáronse en Lavacolla e outras 3 en Marrozos, ademais doutra en Cesar, en San Miguel, en San Xoán de Fecha e na Peregrina. Desta maneira, afirman dende o Goberno, dase resposta a unha demanda veciñal que pedían este tipo de zonas cubertas para agardar o autobús. Teresa Gutiérrez fixo un chamamento aos cidadáns para que coiden estas instalacións e contribúan así a conservalas. Se hicieron porque había una gran demanda vecinal de tener este tipo de resguardo para esperar en los autobuses. Con lo cual, bueno, esperamos haber solucionado un problema, digamos, mejorado la calidad de vida de las personas, sobre todo en este caso del rural. Aunque también había estas 2 actuaciones en la zona urbana, pero bueno, esperamos que los ciudadanos lo puedan utilizar. Yo lo que sí que hago un llamamiento, ahora estábamos comentando con los operarios, un llamamiento a que los ciudadanos se conciencien de que estas cosas, pues que son para uso de todos, no hay que deteriorarlas.
Obradoiro chega á última xornada da primeira volta da Liga Endesa con posibilidades de clasificarse para xogar a Copa do Rei. Moncho Fernández non lle quixo dar demasiada importancia a este feito e esta mañá falaba de que o equipo adestrou durante toda a semana tranquilo e con normalidade. Xogan o domingo na cancha do Laboral Cucha. Temporada 2012-2013 e así se desataba a euforia no multiusos de Saro conseguir o Obradoiro un dos seus maiores logros na Liga Endesa, a clasificación pro play-off polo título. Os santiagueses demostraban entón que eran quen de facer calquera cousa, incluso as máis difíciles nunha competición de titáns. E dá o mesmo con que equipo, con que xogadores, a trayectoria na actual campaña fai pensar que de novo o Obra pode aspirar a máis do que está establecido, que en primeiro lugar a permanencia. E por se fora pouco, o equipo chega a esta última xornada da primeira volta con posibilidades de meterse na Copa do Rei. Iso sí, dentro o club toma con calma. El tema de la Copa me parece estupendo que lleguemos a la última jornada con alguna opción, eso por supuesto. No es una ecuación siquiera, no es un sistema de ecuaciones y de nosotros solo depende una parte y nosotros tenemos que centrarnos en eso, ¿no? En intentar, como siempre, poner el hincapié en aquellas cosas que dependen de nosotros. Pero lo cierto es que el equipo está trabajando con la misma normalidad o tranquilidad de todas las semanas, centrándonos en preparar el partido lo mejor posible y estando al margen de cualquier otro devenir. Para que esta clasificación se sea posible, o Obradoiro ten que gañar obrigatoriamente o seu partido na pista do Laboral Cucha. La clasificación es engañosa, totalmente, ¿no? Ahora mismo, pues tras los 19 o 20 cambios que han hecho, no sé exactamente cuántos, creo que se han encontrado una estructura de equipo con mucha calidad, físicamente sobre todo increíbles, y creo que Ivonne también ha sabido encontrar los tiempos de cada uno, ha sabido sobreponerse y que el equipo siguiera funcionando al margen de la marcha de Urtel, por ejemplo, u otros jugadores. E ademais de gañar, o CAI Zaragoza tería que perder na súa visita ao Guipúzcoa Basket, tendo o Obradoiro que remontarlle 6 puntos. Na ecuación tamén entrou Murcia. Os santiagueses terían que evitar que estes gañaran o seu encontro por 12 puntos máis que eles. E pola súa parte, a SD Compostela recibe o domingo na súa casa a Cultura Leonesa con 2 puntos máis que os branquiazuis. Iñaki Alonso dixo que se trata dun equipo moi parecido ao seu. O adestrador tamén comentou o traspés sufrido na anterior xornada en Burgos e tamén as súas preferencias neste mercado de inverno. Es un equipo como el nuestro, muy similar, que ha ido en desarrollo a lo largo de la temporada, un equipo que ha ido de menos a más, un equipo que juega muy directo cuando estuvimos allí y que ahora es un equipo que combina bien, que juega bien, similar al nuestro. Sí que es verdad que en la parte de arriba es un equipo que tiene más pegada en estos momentos porque los números son así, van a encontrar en Akeche ese referente, ese delantero pues, que lleva unos cuantos goles. Y yo creo que va a ser un partido bonito, igualado. Un equipo que en sus últimas 13 jornadas ha perdido solo 3 partidos. Lógicamente, yo he sido muy duro con mi equipo internamente, porque era una gran oportunidad la que teníamos. El otro día era ganar y te ponías esto. Lo sabíamos. Entonces, sí que es verdad que yo puedo entender pues, que de una semana, porque esto es fútbol, se pase del cielo al infierno, ¿vale? Pero queda toda una segunda vuelta. Nos gustaría un delantero, nos gustaría ese otro jugador de banda, y ya si encontramos a alguien, un pasador, alguien que de último pase, ya sea un sub-23, puede ser un sub-23 de muchísima, a mí me da igual, o sea, porque de hecho están jugando los sub-23 en nuestro equipo. Entonces, eso sería, pues, las debilidades que nosotros, los técnicos, pues le vemos un poquito al equipo después de la experiencia y después de lo que hemos visto. Deixamos os deportes e imos xa coas nosas propostas para o seu tempo de lecer que lles recollemos na nosa axenda cultural.
Chega a fin de semana e sempre queremos saber como estará o tempo. Velaí teñen as prediccións da man de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá en Galicia teremos ceos anubrados pola mañá con chubascos nas comarcas atlánticas. As chuvias irán en aumento pola tarde e durante a noite serán generalizadas. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán de compoñente sur. O domingo, na primeira metade do día, teremos os ceos cubertos con chuvias febles. Á tarde, ca entrada do aire frío, quedaremos nunha situación de chubascos generalizados. As temperaturas subirán, particularmente as mínimas, e os ventos soprarán do oeste nas primeiras horas, virando ao norte. O luns os ceos permanecerán con intervalos anubrados e aínda algún chubasco durante a mañá no norte e leste da provincia de Lugo. As temperaturas sufrirán un descenso entre lixeiro e moderado e o vento soprará do norte pola mañá e do sudoeste cada noite. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos pola mañá e chuvias débiles pola tarde. As temperaturas oscilarán entre os 3 e os 8 graos e os ventos soprarán do sur con carácter feble. Pro domingo agárdanse ceos anubrados e chuvias débiles. As temperaturas terán un notable ascenso e os ventos soprarán do norte moderados. O luns baixarán as probabilidades de chuvia e teremos ceos con nubes e claros. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e os ventos soprarán de dirección variable. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Con isto rematamos o espazo de novas deste venres. O luns volvemos para seguir dándolles conta de todas as novidades que sucedan en Santiago. Graciñas por atendernos, vémonos o luns.